Moi bons días dende Compostela, aquí con Suso de Toro. Hoxe esta plataforma Galiza pola Paz mobilízase en diversas cidades de todo o país. Suso, necesario mobilizarse. Sí, son sete cidades, sete concentracións que convocamos. É necesario mobilizarse porque está mobilizado tamén todo un movimento militarista e militarizante. Estános conducindo a toda a sociedade a unha cultura de guerra e a unha política guerreira. Temos que, en vez de armar a guerra, nós, na vez deso, temos que armar a paz. Entón, temos que mobilizarnos nós tamén. Non temos medios de comunicación, máis que medios alternativos, non temos todos os poderes económicos, políticos, fácticos, temos únicamente a palabra. E a palabra é de cada un de nós, de cada cidadán, de cada cidadá. Temos que mobilizarnos, usar o que temos. Importante tamén reseñar a censura e esa tendencia ao pensamento único que se está transmitindo constantemente. Parece que está prohibido discernir. Europa está pagando os pratos rotos desta guerra. Primeiro de nada é a poboación da Ucranía que padece a desgracia da guerra, a barbarie da guerra, mas tamén toda Europa. Está pagando económicamente os europeos e as europeas, estámoslo a pagar económicamente, coa nosa ruína, a suba de prezos, un horizonte moi preocupante, e tamén estáse pagando en liberdade de expresión, en liberdades. De feito, a expulsión, a extradición de Julian Assange para un cárcere norteamericano resume moi ben todo este momento. Estánnos recortando a información, a opinión, e estamos sendo estigmatizados. Quen discrepe da política de guerra é sinalado como cómplice da agresión de Putin. Non é o caso. Estáse lanzando campañas de falsos héroes. Bueno, todo está moi teatralizado, esta guerra é unha guerra moi teatralizada e ademais moi ben estudada, moi ben planeada, e todos os medios de comunicación precisamente impedir que haxa outras informacións alternativas, as que veñen do outro lado da guerra, do lado ruso, ao impedir esa outra visión do conflicto, pois os medios daqui están todos ao servizo dunha estrategia e dentro diso o personaxe Zelensky é un personaxe literario completamente, construído, teatral e está teatralizando. E ademais dunha gran frivolidade, porque estamos falando de algo terrible como é a guerra e realmente ele está facendo unha actuación teatral totalmente ficticia e está xogando e manipulando e xogando con algo tan terrible como son as consecuencias da guerra. Moi ben, grazas, Suso. Gracias.